está aí? Eh? Sí. Alá! Sodes as neniñas e neniños de Covelo. En verdade. Ben sabedes quen son eu, que teño estado na vosa escola. O señor Apalpador, que lle chamaban as montañas do Courel porque baixaba castañas asadas ás nenas e nenos que tiñan fame porque había moita fame no país. Son un personaxe máxico do Nadal, que colle outros nomes, por exemplo, a Palpa Barrigas nos Ancares. E tamén chamaban o Pandigueiro nas montañas de Ourense. Este ano traigo os agasallos tamén, pero tamén vou pedir un favor, que cuidedes das verbas. As verbas son tamén agasallos. As verbas deben estar vivas, as verbas da nosa lingua. Estou pensando en Carballo, na verba Freixo, Bidueira, Buxo, Aciñeira, Chuvia, Orballo, Neboeiro, Fervenza. Pero para que sigan vivas temos que defendelas cuidando da natureza, neniñas e neniños. E tamén quero desexarvos moita saúde que é precisa. E para iso, como todos os anos, poñed a man na barriguinha e decide comigo. A palpa barriga son, a palpa barriga camiña man. Cada unha súa, eh? E traio castañas asadas as nenas e nenos que comen san. Moita froita, ameixa, cereixa, verduriñas, cenoura, leituga, naviza, moitos caldillos, moitos cocidos, e leite das gandeiras do país. Neniñas e neniños de Covelo, que contento estar nesta fraga fermosa que tides no concello. Pois por iso quero facerlle un conto para esta fraga. Escoitade, é un conto de árbores. En principio éramos nós, que eu son un pouco árbore, e as árbores. Éramos grandes, diversas, éramos bidueiras, buxos, aciñeiras, sobreiras, e despois chegaron os humanos, no principio convivimos. Nós éramos sombra, e vos os humanos poesía, como Rosalía. Humanos e árbores abrazábamos, mas os humanos, algúns, non todos, queimáronos, talaronos, ensuciáronos, enlixáronos. E as árbores choramos con forma de chuvia. Ata que unha neniña do Covelo veu a fraga e ficou adormida debaixo dunha árbore. E a árbore entrou no seu corazón. E cando despertou, a neniña decidiu plantarse. E cando todo o mundo pasou pola fraga fermosa do Covelo, sabéis que decidiron todo o mundo? Plantarse. Plantáronse grandes e pequenos, avós, avoas, nais, pais, tías, neniñas, neniños, hasta os bebés. E cando todo o mundo decidiu plantarse, naceu a esperanza. Porque plantáronse en contra das guerras, plantádevos en contra dos incendios, do lume, da contaminación, plantádevos en contra da violencia de xénero. E de agasallo, por plantarse, música. Música porque a esperanza hai que regala. E coñezo un músico árbore que topei nunha fraga, que semella un trasno, e semella un bardo, chámase Servando Barreiro, por aí ven, que a música das árbores, creo que estou no chegando, eu quero vos desexar a todos, con esta musiquiña. Bon Nadal, neniñas e neniños de Covelo. Feliz Ano Novo, neniñas e neniños de Covelo. Cuidádevos, e sedes moi felices. Que a música das vosas árbores, aí ven. Estas árbores fermosas, cando o vento bate as polas, que lle canten unha nana, cando a chuvia cae nas bollas, que lle canten unha nana, que lle conten un contiño, hasta a pequena fada, que xa fecha os olliños. Estas árbores fermosas, cando o vento bate as polas, que lle canten unha nana, cando a chuvia cae nas follas, que lle canten unha nana, que lle conten un contiño, esta nena e este neniño, que xa fecha os olliños. ¡Imos, amigos! ¡Ata o ano que ven!